Aquí, o que vedes aquí por trás de nós, era onde estaba o campo de fútbol, era onde estaban as casetas. Tiñamos o campo de fútbol, estaba vallado, unha valla que se comprou no seu día, que pagaron os veciños, estaba todo aquí feito, as casetas non estaban terminadas, pero despois foron, digamos, que usurpadas, onde estaba o edificio, era o sitio dos veciños, era unha das partes máis fértiles para toxo que os veciños apreciaban, para levar para as súas cuadras, para utilizar como abono. E ben vedes o que hai agora aí, e que digan que isto que nunca foi dos veciños, onde vos podo enseñar os camiños e as rilleiras dos carros que existían ao tempo e que ainda existen hoxe, sobre todo na parte de arriba de todo. O sea que isto que veña Deus é que o vexa onde hai. Isto é unha barbarie o que están dicindo. Ben, nos de Marea pasado mañá imos presentar unha proposta para que isto sexa declarado ben de interese cultural. É increíble, foi unha descoberta, algo que todo o mundo pensa que está suficientemente protegido e non é así. E hai dúas cuestións claves, unha é que un ben de interese a nivel estatal e a nivel galego é un dos espazos máis da cultura castrexa máis grande de toda Galicia e máis importante. Polo tanto, non se entende por que non é. Entón, esta unanimidade no valor antropolóxico, no valor arqueolóxico, histórico e cultural, hai unanimidade con respecto ao segundo factor clave, é a propiedade dos veciños. Ten propietarios, e estes propietarios teñen documentos que en relación con tempo inmemorial, así consta, pero tamén en arquivos da Xunta, bueno, ten un valor que nos estamos reivindicando. Reivindicamos, polo tanto, que sexa ben de interese cultural, que os veciños teñan a contrapartida que merecen por ser donos das terras, e tamén que algunhas pezas que non están aquí, como pode ser unha ara romana, que pase ao Museo Municipal, que se catalogue, que sea tamén ben de interese. Non é a primeira vez que dende En Marea levamos o asunto deste castro ao Parlamento Galego e de seguro non será a última. Hai uns 2 meses pedimos que se fixera unha auditoría da empresa que actualmente xestiona o castro, a empresa Espiral, tendo en conta as súas desfeitas en Campo Lameiro. Foi desoído polo Partido Popular e, polo tanto, dende En Marea seguiremos apoiando os veciños e as veciñas da zona que reclaman únicamente o que é xusto. Tratar de dar diñeiro, pero se queredes eso, vémolo despois.